boas tardes. É unha sorte para min poder contar con todos estes rapaces e rapazas que teño aquí detrás. E tamén é unha honra para min que haxa moita xente que nos apoia, que está aquí con nos esta tarde. Moitísimas grazas a todos e a todas por vir. Só veño aquí nada máis que para presentar aos presentadores. Preséntovos a Marcos e a María. Un aplauso moi forte para eles. Boas noites a todos e a todas e benvidos ao desfile de roupa Primavera-Verán que organiza os alumnos e alumnas de primeiro de bacharelato do IES Antón Losada Néguez de Astrada. Queremos de transmitir o noso agradecemento por acudiros aquí ao Teatro Principal e contribuir para a nosa excursión de fin de curso a Italia, que se realizará a finais de xuño. Hoxe poderán gozar de actuacións de bailes de salón, de sondo dance, dunha demostración de taekwondo do Ximnasio Corio, dun cantante fenomenal que temos no Instituto, Andrés Lobato. E ademais do desfile, no que participan nenos e nenas e os alumnos e alumnas de primeiro de bacharelato, atopamos a colaboración, en primeiro lugar, das tendas de Fraber e Pícaros, para roupa infantil. Para roupa de muller participarán The Basic, Musk, Nika. Para roupa de home, Treixa e Plusmarca, e no estilo mixto, Emilio Iglesias. Con complementos participarán 4, a óptica Pondevila, e en perruquería levaremos o look de Domínguez Peluqueros. A decoración do escenario corre a cargo da floristería Zarcillos, e tamén temos o privilexio de ter no escenario un sofá do programa de televisión Viajando con Chester, cedido por Artes. E tamén a Nun Estudo Creativo, que colaborou con nós deseñando o cartel do desfile. Ademais, temos un montón de agasallos que se sortearán ao longo do festival mediante un bingo que aínda poden mercar ao prezo de 1 euro. Mediante o cal, o gañador levará un lote de agasallos valorado en 200 euros. Ademais, pregámoslles que fagan o favor de non tirar a entrada, pois, ademais de ensuciar o chan, perderán a oportunidade de gañar algún dos agasallos que sortearemos contra o final do desfile, cos números que leva cada unha das entradas. Comezaremos entón coa primeira tenda infantil Pícaros, ubicada na rúa Calvo Sotelo, cos seguintes modelos infantis: Carla, Alejo, Pablo, Natalia, Ainara, Mauro, Zaira e Iago. Un forte aplauso para estes pequerrexos. To make everything stop and kill the fog when we come back down. I'm not everything you want, just a tease, maybe a matter of touch. You can tell me what you want, I'll give it to you. Maybe you think too much, 'cause you're thank you.
este maravilloso pase de pícaros, atopamos a dos pequenos en idade, pero enormes en calidade, Raúl Balcán e María Tosar, pertencentes a Sondo Dance, que nos deleitarán cun baile de salón a un gran nivel. Un aplauso. I'm not afraid to die.
Clases de Frade. Deixamos agora a xente maior e seria para poder traballar con xente un pouco máis pequena e menos seria. De todas formas, atopámonos cun baile protagonizado por Carla Díaz e Adrián Vidal, tamén pertencentes a Sonda Dance, que nos farán unha demostración de dous bailes diferentes, un cha-cha-cha e un jai. Un forte aplauso. I'm
cando o lume era o único home ali. Pasei moito medo. Falando de medo, agora ven unha demostración de taekwondo do Xinaxio Corio. Espero que se den patadas ao aire, porque eu estou aquí ao lado. Un forte aplauso. Agora, con roupa de home, Treixa, na Rúa Calvo Sotelo, na que desfilan Agustín, David, Damián, Martín e Esteban. E recorde que ainda poden coller o seu cartón do bingo por 1 euro, posto que o sorteo comezará de seguido. Thank you.
Álvaro Lobato, que fai gala da súa experiencia nas orquestas de Galicia. O seguinte desfile será de Debase, unha tenda situada na Rúa Calvo Sotelo, en a que participarán Ángela, Carla, Iris, María Sánchez, María Bugallo e Uxía, que ademais levarán gafas da óptica Fondivila a modo de complemento. Esta tenda, recorden, que se sitúa na Farola. Un forte aplauso. Continuamos co bingo. Se alguén consigue o cartón que se acerca a nós para verificarlo, por favor. Acaba de conseguir dous balóns de Euro Sport, dous vales de 25 euros da COE, 25 euros nun vale de bambú, unhas gafas de sol de Pondevila, unha camisa de Vicente e unha camiseta de Marta Barcala. Bingo. Digo que o bingo é cousa de jubilados, pero eu aquí vim moito picado. A continuación seguimos con outro pase de roupa de muller, a tenda Nica, situada na Rúa Xusto Martínez, e contamos coas seguintes modelos: Paula, María Souto, Verónica e Lorena. Un forte aplauso. Thank you.
Gozarán de otro baile de Luis Manuel García y Alba Martínez, también de Soto Dance. Así que otro fuerte aplauso para ellos. E tamén traerán as fermosas gafas da óptica Fondevila. Un forte aplauso. Bye.
Agora procedemos a realizar un sorteo cos números que cada quen ten na súa entrada. Co número 241, un balón de Aurora Sport. Será protagonizado pola tenda de Emilio Iglesias, de Home de Muller, situada na rúa Carlos Sotelo, en a que participarán Lorena Brais, Verónica Agustini, Ade David Fernández e María Souto e Eloy. Un forte aplauso. Por último, outra actuación de Andrés Lobato que nos deleitará a modo de peche deste desfile coa canción Suavecito María. Pero antes tamén queremos por última vez dar as nosas grazas a todas as tendas participantes e a todos os comercios que nos deron agasallos que hoxe se sortearon. Atopamos así na lista de tendas do desfile a Pícaros e Fravel no concurso de nenos, a Mush de Basic e Nica para rapazas, Tres e Plusmarca no grupo masculino, en estilo mixto, Emilio Iglesias. Moitas grazas tamén a Floristería Zarcillos, polo decorado, a Artes, polo sofá, a Peluquería Domínguez Peluqueros, pola súa colaboración e a Nume Estudo Creativo, polo deseño do cartel. Tamén as tendas que fixeron agasallos,
A COE, Aurora Sport, Anabelé, Arigato, Arco da Bella, Meigallo, Bambú, Marta Barcala, Librería Faro, Tico Doco, Óptica Fondevila e Vicente. Andrés, por favor. Este é o equivalente ao paga o candil de lugar. Así que, por favor, a ver, o balé, tanto o pai da niña, a ver. Isto vai dedicada a quen é o locutor? A María, para ti non? Dias María? A ver, dedicada por a María. Chámase Suavecito de María. Vamos a vacilar, que ya llega la orquesta para poder bailar. Este día de fiesta me vuelvo a gozar. Y junto a María, y junto a María, lo voy a disfrutar. Suavecito María, un poquito a poco. Suavecito María, y te lo toco. Así te lo toco María, así te lo toco. Este ritmo caliente me vuelve loco. Que me vuelve loco María, que me vuelve loco. Así suavecito María, así te lo toco. A ver, no si ya les pide la vida, María. Y voy a ordenar, María. Hoy es día de fiesta, lo vamos a celebrar. Agarren su pareja y todos a bailar. Con este merenguito que no se puede aguantar. Y junto a María, y junto a María, lo voy a disfrutar. Suavecito María, un poquito a poco. Suavecito María, así te lo toco. Así te lo toco María, así te lo toco. Este ritmo caliente que me vuelve loco. Que me vuelve loco María, que me vuelve loco. Así suavecito María, así te lo toco. Queremos darles as grazas unha vez máis antes de despedirnos e quero lembrarles que, como dixemos antes, bueno, ahora está ocupado, pero temos aí un sofá moi fermoso de Artés. E todas aquelas persoas que se queren quedar agora ao final para sacar unha foto xunto co sofá, se fan un xeneroso donativo para nós, poderán sacar unha foto. Aunque sexan pipas ou algo, pero que fan nada. O money, money. Moitas grazas por asistir a este festival e esperamos que o pasarades moi ben. Ata outra ocasión.